A Feira Mariñeira amplía súas zonas na Semana do Mar da Pobra, que contempla diferentes propostas para todas as idades. Cultura e turismo unense para saltar o patrimonio marítimo na Pobra do Caramiñal. Dendo seta ato 15 de suyo, haberá unha chea de propostas para todos os públicos na Semana do Mar. A Semana do Mar esta vez de novo pois con actividades variadas, algunhas pois que poden ser moi interesantes por polo novioso que son me, me refiro como é a actividade como Gago, que aquí queremos agradecer pois a colaboración de algunhas persoas propietarias que eh, nos autorizarán a entrar en propiedades privadas para contemplar pois algun do das nosas pezas de patrimonio máis máis destacadas. A Semana do Mar incluirá visitas por unha banda ao Club Remo Puebla para probar a remar nun batel e por outra unha ruta guiada con Manolo Gagó para afondar na memoria e as historias da cultura do mar. A descubrir eh, diferentes cousas relacionadas co mar e coa cultura da pobra eh, que non vou facer spoiler, pero que bueno, que consideramos que como sempre vais ter un gran éxito xa que as actividades que facemos con Manolo pois eh, case sempre eh, teñen un gran éxito de, de convocatoria. Ademais, este ano estímase que uns 40 postos instalaranse instalaránse en varias zonas do municipio coa feira mariñeira. A maiores haberá espectáculos e zonas de divertimento para a cativada. E vai estar eh, ubicada dende eh, o Cantón da Leña, a Plaza Vitoriano García Martí, pola Rúa Unión, Rúa Extremo, e eh, ata chegar ao Sardins Valle Inclán. Ademais, acompañada con esta feira, vai haber unha serie de actividades lúdicas eh, para os máis pequenos e tamén vai haber un espazo dedicado ás crianzas. Está prevista unha xornada de turismo mariñeiro na praia dos Raposiños coas mariscadoras da Asociación Mar da Pobra, única actividade nesta Semana do Mar que hai que pagar. E por último, para os nenos e nenas no cantón da Leña, diáspora Teatro interpretará a obra O Peirao. A o espectáculo teatral, o resto desta programación está suxeita a grupos limitados, polo que precisa inscripción previa na Oficina de Turismo da Pobra.